Bueno, bo día novamente, debemos de levar xa como 20 sesións aproximadamente de Conversas no Lar, polo tanto por aquí pasaron arredor de 20 persoas de distintos ámbitos. Hoxe non iba a ser menos. Hoxe toca un pouco de todos veciños, por certo, ben de Betanzos propiamente dito, ben dos arredores. Ahora, pouco menos me decía aquí o convidado que presentaría ahora, dice, este se cree que é de Infesta. Outros son de Coirós, que aínda é máis lonxe. Pero bueno, nada, hoxe vamos a falar con unha persona moi popular, moi coñecida en Betanzos, primeiro polo tempo, non?, que leva vinculado a Betanzos, e en segundo lugar porque é unha persoa pois, moi afable, moi faladora, e que ten moito cachondeo, ademais, non? É Francisco Martínez Pin, coñecido por casi todos como Pin, así de familiarmente. Bueno, está agora moi de actualidade, agora mismo non, xa leva unha temporada estando de actualidade pola súa faceta artística. Agora mesmo en Betanzos, principalmente porque ten unha exposición no Museo das Mariñas, pero ao mesmo tempo está, creo que no Concello de Cervo, ten xa unha traxectoria que vai engordando, da que falaremos máis adiante. Bo día. Bo día, moitas gracias, Enrique, por terme invitado. Está claro que se lle acaban os recursos, porque leva 20 personas interesantes e dice, a quen levo ahora? Pois, eso, bueno, pois hai que ter en conta, tamén gracias por... Moitas gracias a vos por ter vido aquí, porque a verdade é que tamén dá un pouco de corte tervos aquí un día de sol, cando podía estar facendo outra cousa, un detalle de amabilidade que eu agradezo moito, e que espero corresponder sempre, claro. Bueno, aquí Tenreiro xa, eu lle agradezo que me incluya no género de persona, porque, vamos, sempre é bon reforzar esas opinións. Despois, quero deixar claro unha cousa. Eu aquí vou dicir cousas, non? Pero vou dicir as cousas desde un punto de vista absolutamente subjetivo. Non quero ter razón en nada, polo menos en todo o que eu digo quero dudalo, porque claro, voume poñer aquí, eu xa sei como falo, e parece que digo as cousas cheas de razón, quero explicalo antes, porque fundamentalmente dudo. Tamén quero dicir unha cousa, non? Dice, por a traxectoria artística, por artista, téñenme chamado cousas moito peores. Pero eu non me considero en absoluto un artista. Si aspiro a algo, si a ser artesán, non? Que eso é unha cousa moi tradicional. Considérome, lle dicía a un amigo meu xa de pequenos, e ademais que militamos xuntos e separados tamén, e fixemos sempre política, el facille dicir que militamos xuntos. Sei pa onde estás mirando. Pa Isidro do Porto. Pero que sempre compartimos tamén, somos da xeneración, esa interés pola cousa do común de todos, non? Eso é o que me interesa a mí, non? Reivindicar ese activismo de eu fago cousas con unha intención xa non de que sean bonitas ou feas, porque son unha cuestión de gusto de cada un sino de decir algo, non? En este caso, o que uno é a decir, a ver, cada un que faga o que queira, pero temos que cuidar un pouco das cousas que compartimos, né? Os compartir, neste caso o mar xa non é só o mar como ese espacio que conocemos de auga salada, sino como esa metáfora da vida, non? O mar é oriixen da vida. Eu lle dicía onte aos nenos de Cervo, onde empeza o mar? E dicían eles, na praia. E dixen eu, a ver, aí empeza ou remata, porque iso non o teño claro. Entón, xa tiñan a duda, eu tamén a teño, non? Se empeza ou remata. Pero dice, eu creo que empeza en nós, non? Porque ao fin e ao cabo, dice, que somos? E somos agua, fundamentalmente, non? Entonces, as cousas son tamén como se queiran ver, non? Pois sí, nos, evidentemente, non somos o mar, pero en moito somos bastante parecidos. Pero as túas orixes non son precisamente de No, hacia o mar, sino hacia adentro, no. Eu son casi de donde nace o cerro. Porque, a ver, vamos, as cousas hai que... Eu son berciano polos oito costados, non? Eu non sei moi ben de onde son. Tampouco é que me importe moito nese sentido, porque, Pero bueno, alá atrás hasta presumiche que eras de Infesta. Home, é que eu son de Requián, fundamentalmente, tamén. Vale. Eu son de festa, eu cheguei a Betanzos con un ano e medio. Cheguei ao norte, cheguei aí á estación. Miña familia empezou a chegar no ano 42, Que tan, o nome de o norte é tan contradictorio como a ti. Efectivamente, é que eu creo que ao final todo vai ao seu. Todo vai ao seu. Sí, eso é unha cosa que é unha boa definición. Eu casi sempre estou en contra de min mesmo, eh? Porque de feito hoxe viña de chaqueta. Sí. Sí, porque á tarde vou poñer outra que teño unha boda. E a chaqueta sempre me fascinou porque é unha cousa que é moi fácil de cambiar. Dixo unha vez Besteiro, cando era presidente do Parlamento na República, non facía calor, claro, non había aire acondicionado, tamén había moito ingenio. Dixeron: "Señor presidente, podemos quitarnos las chaquetas?" E dixo o Besteiro: "Sí, pero cada uno la suya". Entón, que la chaqueta me parece también unha metáfora moi importante. Sí, sí, no, e ademais eso de cambio de chaqueta, pues pasa bastante, ¿no? É que eu creo que é moi bon cambiar de chaqueta. É moi bon cambiar de chaqueta no sentido de que, sí, como que todo é cambio, o mar é cambio, a vida é cambio, claro, oye, non vas pasar, non che digo que pases de o azul así máis conservador popular ou as flores máis hippies. Pero bueno, podes pasar ao gris, non? Sí, é ir queimando etapas. Sí, queimando. Tamén é moi importante nesto o pantalón. Porque ti, por exemplo, me contou unha vez un político e tal, que a outro político, Areilza, lle chamaban o pantalón gris. E porque daba con todas as chaquetas. Non, me refiero que... Entón, a ver, é unha cousa así, bueno. Bueno, mira unha cousa. Esto que fas ti, que dicías ahora que era máis ben, te sentías un artesano, pero todo o que é creación, de alguna maneira, é arte tamén, non? Digamos que mellor, peor considerada, máis valorada ou menos, pero é arte, todo o que é creación. Sí. Ti, a túa arte, por decirlo de alguna maneira, isto que fas ti con todos estes materiais do mar, vén un pouco aquelado aquel dito que decía de que non todo o que cae na rede é peixe. Sí, é verdad, non? Que toca aí na rede é peixe. Entón, ti cóntanos un pouco como che veu a idea de tirar a ese camiño que agora de alguna maneira tes consolidado como un estilo propio, non? Ou como unha... Bueno, mira, eu en ese sentido teño que tamén explicar unhas cosas, porque estas cosas son complicadas as cousas son cada vez que vais facendo máis complicadas. Eu nunca me preocupei, entereime. Eu entereime que o meu estilo era de o jeito B, ou así, dese, ou de tal. Eu empecé a expoñer no ano 20, non pola miña culpa, sino que me dixeron antes que unha cosa de... Dixen, bueno, yo esto, eu non o vía, non? Non o vía, bueno, parecía, bueno. E resulta que tuvo éxito esa exposición. Entonces, no ano 24 e tal, pois xa apareceu por alí ou no ano 20, sí, 24, 25, estamos no 26. Unha señora que eu conocía de lela e de vela, e unha vez comera con ela, así nunha mesa en común tampouco, que era Ángeles Pena. Entonces ela fixo unha crítica nun periódico, no Ideal Gallego en concreto. Entonces aí leín e dixen que non sabía eu que era Je trouvé, ni que era... Non, e empezou a introducir aí un léxico da poesía, dixo yo, mi madriña querida, en que lío me estoy metiendo? Porque yo non tenía esa intención. Como empezou? Eu creo que eu sempre o fixen, eu sempre o fixen. Eu creo que sempre me gusta, sempre me gustou pintar, debuxar e tal. Certa, digamos, pois habilidade como outro por exemplo, son un inútil absoluto. É que a mí me gusta máis falar das miñas inutilidades, non? Co deporte. Soy tremendamente torpe. Eso, pa conducir unha cosa, estou mal biletarizado. Entonces, pois, como non, xa cogía, digo, dibuixaba, ou leía, pero non, sempre, eso da, gusta andar en bicicleta, pero andar en bicicleta con cuidado porque engancho calquera cousa, non? Eu sempre alucinaba no colegio cos do fútbol e os do deporte, non? Porque dicía, joder, estos tíos, o sea, a mí, non sei, eu teño máis de mañequío o pelo, porque, non, si, eu corría, pero nada. Eu pois eso creo que me foi levando tamén, unido a que no norte eu tiña dúas limitacións moi grandes, que era a carretera e a vía do tren. Eso separábame totalmente dos nenos. E outra tamén, que eu ahora sí que son de Requián, pero é que eu non era de Requián, eu cheguei alí dunha familia que era de fora, e bueno, pois enseguida tuve unha familia aquí, os meus veciños, pero claro, pero o meu veciño era maior, 9 anos maior. Entonces eu aprendía cousas de neno maior, porque había diferencia o referente que tiña alí ao lado. E eso tamén pois, me fixo ser así un pouco, como che diría, pois non ter desenvolto moi e cando iba ao colegio, eso de gimnasia non existía. Bueno, chamábase gimnasia, non educación física. E non había. Eu empecé a facer, a non facela, en sétimo de GB ou por aí. De vez en cando, pois, tiñamos aí, recordo que viña un profesor que facíamos gimnasia, viña moi ben arreglado sempre de chaqueta marrón e tal. Ahora eso sería impensable, non? Entón, claro, que o mundo vai cambiando e cousas que antes pois tiñan unha importancia relativa, ahora, afortunadamente, teñen máis importancia, non? Eu creo que o mundo normalmente mellora, vai por partes, Xa, como todo, non? Pero claro. bueno. Bueno, a veces hai voltas Pois, atrás, vaya non? rollo que Mira unha cousa. aquí, perdona. Mira, pero a ver, centrándonos nesto, despois vamos a outro tema. Ti que metodoloxía sigues? Ti, si ti colles refugallos do mar, supoño que para as playas, lugares e tal, para ir recollendo cousas. Sí, mira, a min Ti tes ese método e de aí, dependendo das pezas que vayas collendo aí, intentas mira, sacar ideas ou como é o sistema. Vou dicir unha cousa. Me alegro que me hagas esa pregunta. No, pero mira, é verdad, eu collía e iba, eu sempre, pois, gústame ir pola playa, pasar pola playa. Eu non son playero porque me queimo o sol, non son moi, xa che digo moito de, pero sempre me gustou pasear pola playa, andar no inverno e tal, porque ademais é un sitio tranquilo, non? Eu necesito tranquilidade. Eu o primeiro, pois, collía, pois, o típico, as conchas que non se poden coller, un pauiño, unha cousa así, e cos nenos, en asociacións, en varias iniciativas, empezamos a decir que é o que ten que haber nas, que é o que hai nas praias e que é o que non debería haber, non? Esa era a primeira distinción. Entonces os nenos pequenos decían, bueno, pois hai area, hai pedras, hai auga, pero claro, nesa época a besta brava eran os pauiños estos das torundas de non, de que se usaban para limpar os que non había que usar, porque era malo. Pero claro, xa eran de plástico, estaban as playas cheas deses pauiños, non? Entonces os nenos decían, isto porque está aquí, como llega, no? Facíamos ese xogo. E despois empezamos a traer cousiñas e transformalas en algo. Pois pintalas nunha cousas moi simples, non? Pero esa idea de que hai cousas que é normal que haya, hai cousas que porque están aí. E eso, pois, como todo, non? Vas amoreando, vas creando. Despois, tuve unha etapa terrible. Terrible, porque claro, todo te gusta. Eres como un adolescente, te enamoras cada día. Entonces, ou cada, non sei, cada media hora. Entonces eu iba pola playa cas miñas nenas, ca miña muller, na Sanza, porque claro, imagínate xa era casa de zarajachos. E claro, a maior, que tiña pois, 11, 12 anos, pois era máis selectiva, pero a pequena, o pau máis grande había que traelo, claro, había que traelo, Eu tamén era así, era acaparador, era un acaparador. Era el Rockefeller da Está xa, estaría xa próximo ao tema do como se chama? Do Diógenes, do Diógenes. Sí, claro. E eso traía e despois amontonaba aí no xardín. Buah. Iba vendo, e primeiro veía cousas, pois, quizá moi obvias, non? Pois, unha balea, porque a mí sempre me gustaron as baleas, sempre usaba baleas, cousas desas. Pero ahora xa son máis selectivo. Porque ahora xa vexo, xa collo, xa non teño esa avaricia, xa non son avaricioso. Aí creo que hai un punto de madurez. Non que primeiro recolles todo, que, e despois dices, non, a ver, hai máis xente no mundo, ao mellor outro quere facer con isto un tractor, ou calquera outra cousa, non? Ou ao mellor xa hai outra cousa tamén importante, non? Que eu o que quero, xa dixen, non é tanto si de paso vale, vale, e se a xente lle gusta, encantado. Pero. fundamentalmente un animal político. É verdad que son máis animal que político, <laughs> pero entonces, eu, o que me conoza de Betanzos, de Requián, sempre teño que dicir algo, opinar, non sei estar calado. Vas aprendendo co tempo, con golpes, pero, e digo, joder, por iso é outra cousa que me invita moito ao recollimento, quer dicir, pero como vou andar eu por aí si tengo que meter baza continuamente, hablar? Un tío coñazo por eso, por definición. Entón, digo, bueno, pois, eu o que pensaba era esa teoría de o que facíamos cos nenos, non? Pois, si conocemos, si un coñece, un empeza a querer, non? O que non se conoce, pois non se conoce, non existe. Entón, dicimos, bueno, ti fai o que queiras, pero sé consciente de que calquera cousa que ti fagas ten unha repercusión nos demais, no teu entorno. Entonces, despois, ti si queres tirar aceite ao mar, pois xa, que lle vamos facer? Terás que ser consecuente despois, se hai unha lei que cho proíbe, que tal, pero si ti sabes que ao mellor non é tirar o aceite ao mar, pois dices, bueno, pois por que vou tirar? Primeiro, porque non me meto nun lío, e aínda mellor, porque estou convencido de que é mellor non facelo, non? Pero sempre desde un punto de vista, que eso tamén é outra cousa que me descubriu Ánxeles Pena nas Baleas, non? Que non impone, suxire, que é lo que me gusta. A mí, oye, yo te digo una cosa, en algunas cosas puede que esté de acuerdo contigo, pero en otras no. Pero a mí eso, lonxe de afastarme, faime estar máis cerca. Porque me parece máis interesante, porque digo, eu que creo que teño razón en esto, este tío vai e me di que non, o que pensa de outra maneira, digo, pois a ver se o que non teño razón son eu. Entonces, bueno, esto tamén o digo aquí porque queda ben, No, xa. queda ben, despois No, outra pero cosa é bueno, ah. Bueno, nós mismos personalmente eu creo que somos unha proba deso. Igual ideoloxicamente non estamos tan achegados, ou sí, según ou sí. Ou sí. Pero bueno, O mellor despois claro. mantemos unha relación cordial. Absolutamente Por cordial. eso. Pero bueno, para que non te vayas aí polos Por cerros de Úbeda. e todo ese rollo, Nin vamos por a seguir Monteiros, centrados, nin por cerros que aquí, en teoría son eu o que plantexa as cousas. Ves, o sea, eu podía quedar na casa que eu falo demais. E non, Isidro ben o sabe, que foi compañero meu, ben o sabe. Mira, esto, nada, por xa pechar, ir pechando todo este apartado, digamos, un pouco do tema do... Sí, tú o que queres é lío. No, Vale, no, pero dime. Vamos dime. a ver, ti, aparte daquela primeira exposición, non? Sí. Que a que falache, despois tiveche máis exposicións. Sí. Tiñache en algún bar, eu non sei se era na Peneda, na Coruña, onde era? No, eso foi en Madrid. En Madrid, En Madrid, eso é un compromiso, digo, que expuxeche en Madrid? No, vamos a ir por partes. A min un amigo meu, desde pequeno, uns amigos meus me dixeron, oye, andas expoñendo por aí, ahora está en Estados Unidos, me chama un día, andas expoñendo por aí, e non, digo, home, tío, a ver, que, a ver, que non é por nada, pero que é abusar dun amigo, non, e tal. E dice, non te preocupes, vou pa aí. E fun aí, o sea, eu non expuxen en Madrid porque a Peneda está en Madrid. Non expuxen en Madrid en ese sentido de, cuidado, este foi a expoñer aí No, a... sí, no, Entendes? tampouco A ver si me decía entendes. eso. As cousas hai que dicilas. Pois tamén tiveche previo a esto tamén estiveche no Lanzós. No Non? Lanzós, non foi despois no Lanzós. No, digo, previo ao que tes agora. Ah, sí, no Lanzós, sí, a outro amigo, Adolfo, claro. Entón, E lle dixen, oye, Adolfo, tal, e... Claro, ti vas por aí abusando dos amigos. Entón. Sí, bueno, mas eu digo, vou convertindo dignos e traballados negocios en puntos limpos. Mais ou menos é eso, non? Bueno, moi ben. Ben, outra cousa, aquí normalmente, en todas estas normalmente conversas, poucas cousas, pero bueno, sí, no, digo, en todas estas conversas sempre tocamos un tema, non? Que nos estatutos do lar sempre figura a defensa da lingua galega sí. e tamén do casco histórico. Mm. Aquí todo o mundo falou e deu a súa visión de o que consideraba como estaba o casco histórico, que hai que facer con el, como ve estes temas. Digamos porque nós consideramos que o casco histórico, aparte de outras moitas cousas moi interesantes que ten Betanzos, é como a xoia da vila, non? Por dicilo de alguna maneira. Ti que opinas disto? Déixote explayar. Me deixas explayar? Bueno, interrúmpeme, mira. Eu teño aí, che digo, bastantes, creo que bastante pensado. Desde moitos puntos de vista, non? Porque é un tema que me interesa, non? Porque despois das persoas, da persoa, o máis interesante, o centro para min, non o individuo, non a colectividade, sino cada persona, esa persona con outra que se vai agregando, non? Pero todos individualidades. A casa é o necesario, me refiero. Nadie pode vivir sin unha casa, non? Entón xa o vínculo é extremo. Xa levamos desde que vivimos nunha cova, non? Como somos, como pensamos, é como facemos as cousas, como entendemos o mundo. As casas de Betanzos, o casco histórico de Betanzos, é precisamente todo eso, un torrente de situación, de por que vivimos aquí, por que se viviu aquí, por que nos asentamos, por que construímos así, unha adaptación a unha realidade na que vivimos. Que penso? Pois que, hombre, está aquí Taibo. Encantado de verte, te veo fantástico, Taibo. De Carral, un gran hombre. Che digo... Aínda estiven co irmán o outro día. Sí, yo non o conozco, sí. Taibo, incombustible, incombustible. Che digo, como vexo o casco? Pois, ole, que quieres? Lo veo mal. Lo veo mal. Y eso no es ninguna originalidad verlo mal. Y yo creo, ¿por qué está mal? Para mí, por una falta de adaptación a la realidad, por una falta de asumir que el mundo cambia. Nosotros, realmente, lo que llamamos el casco histórico, lo que hay de histórico, o que pensamos, o incluso aquí hay una feria medieval, pues medieval lo que es el trazado. La construcción, pues sí, hay alguna cosa medieval, pero fundamentalmente es del siglo XIX, lo que vemos, lo más evidente, las galerías, incluso hasta los balcones, ¿no? Que vexo eu aí? Que esa falta de adaptación. Que vexo tamén? Un exceso de regulación. Un exceso de regulación, non? Que tamén o entendo, non? Non digo vivimos, as sociedades son complexas, cada vez máis complexas. Ti antes ibas ao médico, hai 70 anos, e decías, no, usted se toma esto y ya está bien. E dicía, no, tómese eso. E dicía, máis ou menos que era, ou millorabas ou morrías, non había polo medio, non? Si era unha cosa catarro, si non, e ahora no, tú ahora vas al médico e cosas que antes eran non se solucionaban, ahora se solucionan, muchísimas e cada vez máis. Pois en el casco pasa eso, me refiero, nosotros pasamos de ter un casco, xa digo, o casco que nos vemos é fundamentalmente o que máis, non digo o que máis impresiona, moi evidente, pois eso, do 19, do 20, do principios do 20, a galería e tal, de unha realidade social económica moi distinta. Non había coches, había porcos, por exemplo, os porcos, as casas da Rúa Nova, ou, por exemplo, a Fonte de Ulla, aí vemos. E vemos como era esa sociedade, non? Non en Betanzos, en calquera sitio. Unha sociedade primeiro moito máis mezclada. Donde, por exemplo, aquí no Castro de Unta, na punta, pois, digamos, a zona administrativa, baixabas polo castro, estaban as casas, que eran o negocio, o motor económico do artesano, do comerciante, e o comerciante vivía do comercio, dedicaba todo o día. Entón, que teña? Pois tiña unha casa de comerciante, cunha galería. Ibas polo campo cando foi crecendo, e o que vemos a fachada do campo, que nos chama a atención, son as galerías. Pero pola parte de atrás da Fonte de Unta vivían a xente que traballaba no campo, os labregos, que facían? Pois tiñan unha casa de labrego, con portas de doble folla, tiñan tamén, como os de a fonte de, como os do campo, os soportales, ese gran invento para poder traballar, ganar ese espacio. En realidad non ganar ese espacio, sino ceder ese espacio público, porque o espacio era debaixo da súa casa. Sino, digamos, si no campo era o escaparate, donde se poñían os produtos a vender, onde se facía esa vida relacional de o comerciante, pois na Fonte de Unta era a eira, ese espacio, era onde se facían os traballos. O balcón era o hórreo, que. que non se podían ter por motivos de espacio nunha cidade, e ti entrabas nas casas na fonte, como digo, na Rúa Nova, por exemplo. Na Rúa Nova, eu non recordo que houbera porcos na casa, pero recordo, e aínda se ven ahora, que había o cortello dos porcos, ou que había o sitio do carro, non? Entonces, aí tiñamos unha ciudad funcional, ou unha vila, unha ciudad, pero ten un espacio urbano funcional, donde ti chegabas co perro de labranza, ou criabas o porco, donde tiñas que criar ao lado da casa, na casa, ou tiñas unha vaca, ou tiñas un burro. Claro, ahora, cal é o mundo funcional? O mundo funcional é o desplazamiento. Toda esa xente vivía en Betanzos. Non que viviera en Betanzos, que vivía encima de onde traballaba, ou vivía a media hora como moito dunha leira. Non? Entonces ese era un ir e vir, ti vías a xente cando ibas á leira, na leira, cando estabas traballando o comerciante que vendía puntas ou tal, había unha relación. Ahora non vivimos así, ahora a xente traballa, algún en Betanzos, pero moito traballa na Coruña, ou traballas nos polígonos, tes o coche como elemento para desplazarse. Claro, si ti, de repente, non é de un día pa outro, sino de repente en un cambio social tan grande, ti un elemento, si ti a un home dos anos 50 que tiña unhas leiras na Cañota, lle dis, non, mira, que ahora o burro non pode circular, por exemplo, dirá o tío, é que fago co burro, é que fago ca leira, non? Bueno, pero eso... Eso ahora, non, eso non é. Ahora te interrumpo. Sí, interrumpe, por favor. Por dúas cuestións que ao mellor non estamos tan de acordo. Primeiro, efectivamente, ningún casco histórico é estrictamente medieval. Ningún. No, no. Ningún. Casco histórico se lle chama a un casco donde hai unha serie de establecemento, non? De vivendas que poden ser desde o século XIX, XVIII, ou que sexa. Se lle chama medieval pola orixe, ou porque é algo predominante, como pode ser algunha igrexa, algunha fortaleza, algo, entonces, bueno, é unha cidade medieval. Ahora, medieval estrictamente non hai ningunha, non? En segundo lugar, efectivamente, cambian as funcións, as vilas evolucionan e todo eso, pero tamén é certo que as vilas non estaban pensadas, os cascos históricos, para o tipo de carruaxes que hai hoxe, para o tipo de vida que hai hoxe, estaban pensadas de outra maneira. Entonces aí entramos nun debate que é preservar o carácter, non? Non sei se ti estás de acordo comigo, o carácter logo de histórico, non? O carácter dese casco ou, bueno, hai exemplos. Home, por certo, lembro que eu te atopei en Pontevedra. Pontevedra, boa vila. Acordas? Boa vila. Non sei a ti que che parece, por exemplo, a solución que buscaron en Pois Pontevedra que para eso. Dentro de 100 anos, Pontevedra estará prácticamente extinta como cidade e a capital será Vigo. Bueno, pero eso xa Eso era, eh? No, De alguna no, maneira xa era, aínda no, moito pero xa era, pero máis acentuado xa era, incluso. sí, xa era, pero vai ser en termos administrativos, si queres decir, por decir la capitalidade porque xa non é que o diga eu, que non ten ningún valor que o diga eu, non? Pero é unha cousa xeral. Os cascos históricos, Toledo, por exemplo, ahora non te vou dar dato exacto, pero ten un 32% de ocupación de residencia, non? Claro, Toledo que ten unha ventaja, que Toledo, que está a 71 km de Madrid, non? Que ten o polígono de Illescas ao lado, que é unha capital de provincia, eso son xa moitos factores que dinamizan dunha maneira económica, social, Toledo. Betanzos non é Toledo, nin é París. Nós estamos copiando modelos, Pontevedra está copiando modelos que, cuidado, amigos de Pontevedra que fagan o que queiran, non? Teñen un alcalde e unha corporación que ademais leva moitos anos ganando, e non son eu nadie pa dicirlle aos de Pontevedra o que teñen que facer, nin pa dicirlle aos de Betanzos, nin de nada. Pero estamos copiando modelos e uniformando para realidades distintas. Entonces, claro, non é que non é. É como facer un traxe pa un tío de 2 metros que poña un de 1,50. Entón, é a miña opinión. Entón, que creo eu? Que é a segunda parte, unha regulación excesiva. Cando o señor do burro ou o comerciante de Betanzos de hai 80 anos non tiña tanta regulación. Non pedía permiso facía moitas cousas sin, non? É verdad que era outro mundo, é verdad, un mundo máis complexo require, hai máis colisións de intereses, non? Entón, eu, tamén hai que entenderlo. Na Edade Media tiraban todo pola ventana, por decirlo de alguna maneira. Ou non había, ou se foi para atrás con respecto aos romanos que tiñan os seus sistemas de canalización. Quero dicir que, non bueno, sei se me entendes. Eu enténdote perfectamente. Non se pode, desde o meu punto de vista, xustificar certas cuestións simplemente porque daquela se vivía co burro debaixo da casa. Os tempos cambiaron, ti mismo dixeches. Claro, eu o digo. Eu pero digo, non pero, crees, a pregunta vai un pouco por aquí, que ao final non estaremos falando en xeral do casco histórico, cada un é libre de ter a súa opinión, por suposto, Como, claro, pero digo, pero non estaremos todos falando, incluídos os responsables políticos, do tema do casco histórico, sin ter en conta unha planificación global dun concello e saber a donde queremos camiñar e que queremos ser. Porque a mí me dá a impresión de que moitas veces, non sei se ti estás de acordo, se actúa a golpe de ocurrencias. E tamén, ao mellor, de copiar segundo interesa políticamente no momento, en vez de facer unha planificación a medio largo plazo, sabendo que é o que hai que facer primeiro, que é e cohesionar unha serie de plans, non? Porque eu creo que un casco histórico ten que ir directamente vinculado tamén a un plan xeral de urbanismo, saber hacia onde queremos crecer, que queremos ser, pero tamén un plan de turismo, porque está chegando turismo e non hai un plan e cada un ao mellor, pois, bueno, sí, ven a haber monumentos, moitas veces as iglesias pechadas, outras veces non sei que, proliferación de pisos turísticos sin regulamento necesario. E ao final parece que se nos a realidade, moitas veces a realidade que non interesa tamén, se impón ás necesidades. Ti, Bueno, que opinas? Eu que opino, mira, eu estou fundamentalmente de acordo en contra de. Vale. Porque, mira, hai unha cousa para min fundamental, non? Que a discrepancia, digamos, absoluta. Bueno. Eu non creo na planificación. Non creo. Vale. Non creo na regulación, por definición. Despois, con todos os matices que podemos poñer, non? Si planificáramos tanto, por exemplo, non existiría a Praza do Obradoiro como coñecemos, porque habría un canon que diría todos os edificios teñen que ser así. Eso xa pasou na historia. Pasa casi sempre, pasa sempre nos momentos máis donde os gobernos, as formas de goberno son máis autoritarias. Non? Casi sempre. Sempre. Pasou, pois, por exemplo, digamos, un caso que nos gusta ahora, na posrevolución francesa, non? Napoleón. Despois, o barón Haussmann, que, non? Tal, e fixo un París que é o que é, non? Un París no que non vive a xente, que vive os turistas e cada vez menos afortunados, non? Porque ese París que nos vamos visitar, por regla xeral, e como te digo París, calquera ciudad, aí non vive a xente. É un escenario, é un parque temático, non? Entonces nós aí temos esa opción. Pero vai camiño deso prácticamente todas as cidades que teñen algún tipo de atractivo. Dis París, pero mira en Venecia, ten 50.000 habitantes e 20 millóns de visitantes ao ano. Claro. Ou mira Roma, sí, ou mira Santiago. Pero Venecia cada día é peor. Cada día é peor. Non, a xente non vive en Venecia. Eu estuve aí, a primeira vez estuve aí no ano 90 e algo. Hai 4 ou 5 anos estuve en Venecia. Cando eu fun xa era chungo, porque xa estaba cheo de turistas. Que non teño nada en contra de turistas, porque todos somos, é como dos estranxeiros, todos somos estranxeiros, só é cuestión de cambiar de país. Eu cando estou en Portugal son estranxeiro. Ti, que cando vamos ahora, claro, ahora o turismo xa é unha cousa que ti vas a Carral e xa eres casi turista. Non, antes non eras un turista, eras un dementado que iba a Carrao. E ahora xa eres turista. Entón o turista xa é unha forma de vivir, é un estatus social, non? Entón eso xa condiciona moito, porque o turista, como tamén vota, pois xa cambia moitas tal. Pero, o digo, dimensiones distintas, problemas distintos. Eso como leía outro día, a mí gústanme moito os coches. Decía, ahora os coches non son como os de antes, decía, BMW 500 tal, coche de rico con problemas de rico. Claro. El París de l'Étoile, del Arco del Triunfo, de los Campos Elíseos. Es un país con problemas, con turistas de ricos con problemas de ricos. ¿Mm? Esa zona, el que vive ahí, Betanzos, tiene que ser capaz de mantener el casco histórico, pero un casco histórico funcional. Porque si no es funcional, le pasa como a los pazos. Si un pazo no es funcional, deja de tener sentido. Si no genera riqueza, se pierde. En Galicia vamos a tener otro problema en cuanto al mundo del arte. Por ejemplo, del arte y no, y de nuestra forma de entender el mundo. Hay unos 28.000 núcleos de población. Hay 500 y pico de parroquias. Cada parroquia tiene una iglesita y muchas románicas, otras góticas, pero fundamentalmente románicas. Ahora hay una despoblación del rural, porque nosotros lo buscamos y lo regulamos para que se despoblara. Hay las sociedades ya cada vez creen en más dioses, son dioses distintos, ¿no? Entonces, claro, hay menos gente que practica, que de un país católico, esencialmente católico, culturalmente católico, cristiano, despois vestido de lo que se quiera, pero que somos fundamentalmente, incluso los que no somos creyentes, evidentemente participamos de esa manera de entender el mundo, que es la cristiana, que no es otra cosa que la transposición de la cultura grecolatina, ¿no? Ese sincretismo que nos va. Pero si nosotros de repente, digo yo, ahora tenemos un montón de románicos que en unos años, en Collantes van 9 a misa, donde vivo yo en Coirós, van 9. ¿Quién mantiene ese patrimonio? En Betanzos tenemos las casas deshabitadas. Cuando yo era concejal, aquí en Betanzos, yo fui concejal en Betanzos, y además soy muy contento y muy orgulloso de ser concejal, porque me parecía como devolver algo a todo lo que me dio y me da mucho Betanzos. Me parecía, pues, oye, contribuir al tal. Había 1.600 casas en un estudio que había hecho la Diputación, vacías. Perdemos patrimonio, perdemos memoria. Y digo yo, vale, ¿y qué hacemos? ¿Qué las paga? ¿El Estado protector o somos capaces nosotros de ponerlos en valor? ¿Qué pasa cuando hacemos una regulación? Esto lo escribí, está escrito. Lo dije en el periódico de Betanzos hace muchos años, antes de ser concejal incluso. Que recuerdo que había hecho nos cascamos el casco, ¿no? Si yo pongo muchas regulaciones, si yo soy una persona, claro, porque eso también es un concepto muy elitista que tienen algunos, que tiene, por ejemplo, la izquierda, ese concepto de élite de nosotros somos los que sabemos, vosotros, los trabajadores, os tenéis que organizar con unas directrices que aquí nosotros, que somos los sabios, que somos los que sustituimos a Dios, os tenemos que decir, no, toma plan quinquenal, por ejemplo, toma, que también nos hizo el franquismo por los planes de estabilización, me refiero que el comunismo no es una cuestión de ser de izquierda ni de derecha, es una cuestión mental, que ya ganó, ya somos comunistas, en ese sentido, ¿no? De socializar lo que es nuestro, lo propio. Entonces digo yo, coño, si a mí me pones una regulación, yo que soy un paisanillo, que gano lo justo, que dependo de, y más en un mundo de empleo discontinuo, porque antes tú empezabas a currar a los 60 y te jubilabas en la empresa, y tenías un sueldo que te permitía ciertas cosas, ¿no? O te parecía que te las permitía. Pero hoy tú estás aquí, mañana allí, y hoy tienes que hoy y mañana no. Entonces, perdón, dices, te di una patada sin querer. Bueno, dudo, dudo. Ya, bueno, ya de paso, Dudo. pero te digo, pero, si a mí el Estado, la administración local, la administración la que sea, la autonómica, la provincial, la del Estado, la de Europa, me dice, no, pero usted tiene que poner castaño, pero usted tiene que poner cristal, porque claro, esto es un bien patrimonial, nos corresponde a todos. Y digo, perfecto, muy bien. Entonces, vamos a ser justos. Yo que tengo una renta baja y que viví en la casa que ya era de mis abuelos, que tenían un balcón porque no podían tener una galería, o porque necesitaban una galería y además eras un... Bueno, pues mira, yo voy a una empresa de una obra y me dice, pues yo le arreglo la casa para que usted pueda vivir dignamente en tanto. El resto, que lo ponga quien regula, que lo ponga el Estado. Ben, que lo ponga el Estado. Podemos coincidir en porque eso, si no, tamén que te coincidirás tú estás cargándole, tú estás haciendo a un señor que tiene poca pasta, pero escoita, diciendo, yo non puedo vivir aquí, coño. Eu procedo dun sitio, pola familia do pai, que se chama Samarugo, en Vilalba. Samarugo. En Samarugo hai un pazo, bueno, doucho sin que me pediras permiso. No, ya lo cambiaste. Lo cambié al principio, era el mío, porque dije, este a lo mejor está envenenado. Claro, no, home, toma, que eu non tomo. Aí agora que se Aí, aí. Pero, íbache dicir, bueno, pois alí hai un pazo, que foi propiedade de, precisamente dos Andrade, é do Mariscal Pardo de Cela. Sí. Tamén. De feito, aínda ten No, yo tengo un pariente que Ese pazo partiron en dous para vender, alí vive unha persoa que, bueno, foi herdeira, foi quedando, e outra parte a compraron, non sei se foran uns asturianos ou tal. Un pazo típico de galego de sempre, os que compraron a unha das partes convertiron ese pazo nunha especie de pazo castellano, non? Sí, Deron sí. alí un remodelado Sí. absoluto. E ao lado fixeron un garaxe de ladrillo, pegado ao pazo. Sí. Os señores do rollo tradicional, cando cambiaran antiguamente as ventanas, meteran ventanas de aluminio, daquel gris, daquel vello e tal. Tampouco é lóxico, estou de acordo contigo en que hai que compensar a xente que ten que gastar a maiores algo, pois hai que compensar, hai que axudar a que, de alguna maneira, manteñan un pouco a tipoloxía. Imagínate, por exemplo, aquí no casco histórico cada un faga o que lle dá a gana. Outra cousa é facilitar, estou falando personalmente, Sí, no, é facilitar que interiormente facer unha casa funcional que ti podas facilitar ese tipo de cousas. Moitas veces no interior tes que facer unha casa na que podas vivir con Bueno, pero eso te digo unha cosa. Ahora, eu creo que hai cousas que hai que preservar e hai que conservar. Sí, hombre. É un valor patrimonial, efectivamente. Sí, yo E as administracións, porque o que dis ti, bueno, ahora son comunistas todas, non? Pero somos todos comunistas. Pero as administracións teñen que velar da mellor maneira posible, para que eso que hai que preservar se preserve. Pero ao mesmo tempo facilitar que a xente veña a vivir, porque eu creo que salvar os cascos históricos pasa porque a xente viva neles. Hombre, eso claro, é así. En eso Eso estamos é así. todos, pero aí eso hai que facilitar. Pero aí yo creo que hay, creo, cuidado, que si yo tuviera la razón, entonces dirían, ay, que venga el PIN que nos soluciona los problemas. No, pero xa non te chaman porque saben que non Ah, pues no voy a solucionar, claro. Por eso, no, pero que digo yo, como yo hablo así algunas veces, digo yo, joder, qué rotundidad, ¿no? Claro. Como si supiera. Pero bueno. Y tal. Bueno. Pero te digo, bien, vale, entonces estamos de acuerdo que la gente tiene que la manera de que se conserve es cuando una cosa es útil, ¿no? Eso pasa en el medio ambiente. Cuando el río se utilizaba, cuando había gente que iba a pescar al Pedrido, cuando había gente que sacaba arena, el río estaba mejor. En una parte estaba mejor, era, por ejemplo, navegable, ¿no? Las orillas estaban cuidadas. Cuidadas en el sentido natural, porque otra cosa es cuidar, diciendo, uno puede considerar que cuidar es hacer un paseo marítimo, por ejemplo, y en determinadas zonas, pues hay que hacerlo por cuidar a las personas, pero yo creo que se puede hacer casi de todo. Pero si las cuestiones, si para una persona algo tiene utilidad, lo cuida, ¿no? Por ejemplo, que haya piragüismo en Betanzos es muy importante. Para los niños porque hacen deporte y para los mayores, y encima tienen éxitos, que es mejor, pero para mí lo menos importante, lo importante es que hay gente que tiene una opción de hacer deporte, pero son los primeros en estar interesados, o de los primeros interesados en que el río esté cuidado. Si en el río llegamos a poder nadar como se nadaba antes, el río va a estar, los niños ahora nadan y se tiran allí al lado del puente de, ¿no? Es un ejemplo Me bajo a lo tal por no divagar en cosas generales, pero lo que pasa en Cerna, nadan allí. A mí me encanta ver que nadan y que aprovechan el río. Pero claro, lo cierto es que la depuradora está un poco más abajo, funciona, digamos, en unos términos de eficiencia probablemente muy mejorables, y yo ahora no sé, porque no estoy allí mirando todos los días, <coughs> pero algunas veces veo una espuma, que será de esa depuradora o de otra. Otras veces, una vez o varias, vi que los lodos los amontonan al lado de la ría. Sube la marea y se la lleva. Bueno, pues ahí hay, por una parte, una depuradora que tiene muchos años, que a lo mejor, no a lo mejor, que seguro que se va actualizando, pero que tenemos que intentar en eso tener lo mejor posible, ¿no? Y después hay unas prácticas pues descuidadas como mínimo, ¿no? Y yo creo que teniendo un apego por querer hacer bien por lo tecnológico, por el avance, por el progreso, pero cuidado, el progreso sin una conciencia, me refiero, el progreso es un coche que tiene 600 caballos, o una idea de progreso, y el coche no tiene culpa de nada, pero en la cabeza de una persona que tiene sentido, se desplaza, y entonces que no tenga conciencia de los demás, pues atropella a una familia, ¿no? Entonces, por una parte va eso, tenemos que tener los recursos materiales mejores e guardias de tráfico. A administración que vele porque se respeten, bueno, unhos mínimos. Administración. Porque a túa anarquía é cojonuda, pero bueno, ten as ya, súas, pero es que yo soy liberal y tú eres comunista. Pero con todo el respeto, liberal, me refiero, con todo el respeto. Ya me gustaría a mí ser comunista. Por supuesto del Politburó, non sé, no el último de la fila. ¿Entiendes? Pero bueno. Pero bueno. Liberal, con todo el cariño, liberal, con todo el cariño. Liberal sí, pero unha cousa é liberal e outra é xa bueno, pasarse. A ver, o sea, tampouco, a ver. Tirarse da moto No, xa. a ver, aquí cuando hablamos de estas cosas de comunismo, de liberal, es entre comillas. Claro. Me refiero, son ideologías antiguas xa. Me refiero, son ideas del siglo XIX, estamos en el siglo XXI. Sí. Esas ideas nacieron y se fueron adaptando en una realidad muy distinta a la nuestra. Al final, como siempre, era la pelea de unas élites, como sigue siendo hoy, ¿no? El resto, el común de los mortales, tenemos que sobrevivir, ¿no? Entonces, o nos las creemos o creemos que las cosas funcionan, ¿no? Volviendo al tema de Betanzos, coño, es una cosa muy sencilla, hay que trabajar, hay que tomar conciencia, me refiero. ¿Yo qué creo? Pues que, oye, con todo el cariño, ¿eh? Sí. Tenemos un gobierno local ineficiente. Sí. Ineficiente. No, a ver, es ineficiente, no digo que sea... A ver, es ineficiente. No digo que sean inútiles. No digo que no valgan para nada un gobierno. Digo, de Betanzos como parece el que el que, pero que es ineficiente, que tenemos que caminar hacia la eficiencia. Y evidentemente tenemos que tener las cosas claras, pero claras con un objetivo muy amplio, ¿no? Porque si yo hago, <clears throat> digo yo, coño, pues ahora Betanzos, es que a mí me gusta así, es que me gusta a mí, pero yo tengo que convivir contigo, por narices, porque si yo fuera millonario, pues conviviría contigo o no, porque digo, oh, pues ahora me cojo el jet y me voy a otro, y como voy a hablar de cosas de millonarios, ¿no? Pero es que no soy millonario, es que la gente no es millonaria, es que así vivimos un cuarto de la población del mundo. La gente no está preguntándose, es que voy a vivir en una casa bonita, es que esto es historia. La gente está diciendo, coño, a lo mejor mañana estoy vivo, o a lo mejor mañana como. Y claro, ahí nosotros pensamos en unos términos inducidos de élite occidental, que es la mejor élite del mundo, que Occidente es lo mejor del mundo, es lo que progresa. Pero a lo mejor también muchas veces a costa de otras situaciones. Pero bueno, yo lo que no puedo es inventar lo que ya está inventado, el mundo. Pero puedo ser consciente de esa situación e intentarlo. A ver, a mí me parece muy bien el discurso que Aquí, que somos moi buenos, moi generosos, pero nadie presciende de un teléfono móvil. Yo no prescindo de un teléfono móvil. Ale, venga, al coltan. Pero claro, yo soy consciente, como en otras épocas de la historia, si nosotros vivimos bien, es por nuestro talento, es por nuestro esfuerzo, y en ese talento hay una parte que se aplica en sacar rendimiento de otras cosas y de otras personas. Y yo puedo decir, joder, es que esto del petróleo, no, y ahí soy muy contradictorio, esto del petróleo es terrible, y yo estoy abogando porque se cuide el mar, pero yo, es que no, es que hay que explotar el petróleo, es que hay que sacar petróleo para que podamos vivir, es que nosotros tenemos este nivel, podemos vivir aquí, podemos estar aquí hablando y nos achando, no peleándonos con un león, porque nos sobran los recursos. Nos sobran, tenemos. Bueno, habería moito que falar. Habería moito que falar. Co tema do petróleo, que xa ves o que está pasando bueno polo mundo adiante. Eu deixeite esplayar Sí. ningún, ti ves aquí cos teus razonamentos filosóficos, que, por certo, como se di na televisión, o lar de unta non ten por que compartir as opinións dos convidados. Pero, bueno, pero sí, pero eso sí, deixámonos falar e que digan o que lles parece. E agora, se che parece, porque estamos chegando a unha hora e non queremos superar moito da hora, pero sí, vamos a abrir micro, entre comillas, por si algúns dos presentes queren facerche algunha pregunta ou insultarte ou o que queiran. Hombre, yo te digo una cosa, yo os animaría a que me insultarais, porque es una cosa que me pone. Me gusta. Porque llegar a un sitio que te alaben, digo yo, bueno, ya estamos ahí con las pamplinas de lo políticamente correcto. Sí, pero él, que decir, es un rancio, es un facha. Esas cosas pero es que me nada encantan, máis me encantan. Nada máis chegar actuache casi como se foras presidente do goberno, que saludache un a un, facéndolle a rosca. Cosa, E logo resulta que pinta peixes, yo porque te digo hai cousas que ves por aí mira, calquer pescadería, cousas que fai o cativo pequeno. Este me suena mucho. Isidro lo conozco desde pequeño. A Taibo lo conozco desde muchos años, me lo presentó un amigo común, Eusebio Tenreiro, en el año 89, en la Sociedad Recreativa, era concejal en Carral, un concejal que yo lo conocía ya de antes, porque lo leía en el periódico y me parecía un tío sensato, que decía cosas sensatas, que decía, este tío es que no va a ganar. No va a ganar, porque dice cosas que la gente le gusta oírlas, pero dice, pues sí, o sea, como dice mi amigo el profesor Bastos, eu vou ao meu, non, eu, cada un vai ao seu menos que eu vou ao meu. Me pareció un tío interesante. Decía cosas, oye, yo podía estar de acuerdo ou no, pero Bueno, non vai ganar, pero aínda gobernaron uns bueno, anos. ya, pero bueno, ya, pero digo, que decía, pero que si quisiera ganar, yo conozco y era lo suficientemente inteligente, o más de lo suficiente, más de la, para decir, yo voy a decir esto porque me va a tener votos. Y él decía cosas que yo te conocí a ti antes que tú a mí, porque yo lo veía y lo leía en el periódico. Y era la concejal ahí de este comunismo pijo de Oleiros. Mismo ahí el alcalde, bueno, comunista y tal, con el Che Guevara y tal, estas cosas. Bueno, no voy a entrar ya mucho en ese tema porque tampoco es cuestión de herir sensibilidades. Pero yo te conocía y decía, bueno, este tío es interesante. Porque era del bloque y no parecía tan del bloque. No parecía, me refiero, y no es nada malo parecer del bloque. No es nada malo ni parecer del bloque, pero me refiero, solemos responder a patrones muy comunes cuando estamos, y cada vez más uniformes, me refiero. Cada vez uno dice una cosa y se funciona por cuestiones de eficacia también, o de eficiencia. Si uno dice una cosa en un partido tal, otros dicen lo mismo, ¿no? Y, bueno, yo, pues en ese momento tú decías cosas que pues no parecían tan, ¿no? Y muy centrado en el tema local o cosas así. Entonces yo lo digo, me parece un tío interesante, o sea, no estoy en muchas cosas de acuerdo con él. Sí, bueno, eu tamén te quero, eh? Pero se puede hablar con él, me refiero, se puede, sigue se puede facendo hablar de arroz cosas. co tío. A ver, alguén... A que alguén pregunte. A ver, veña aí, Taibo. Así que, aínda que Xulia máis eu chegamos un pouco tarde, Xulia é unha gran amiga de Melide. Placer. Hola. Digo unha cousa, vamos a ver, que levo matinando nesto o casco vello. O casco vello. Na comarca ou na área metropolitana, dicídeme cantos, eu penso que ningún,. Cantos concellos teñen en vigor un plan xeral que se adapte ao plan básico autonómico, ás normas actuales que ten a Xunta, que estea mellor ou estea peor? Nadie ten un plan xeral. E iso é o que debía incluir todo. O casco vello, o casco novo, o outro, regularizalo dunha forma que é fácil, non? Porque para iso están os arquitectos. Bien. Iso non existe, pero despois hai máis cousas. Falando dese tema, largo a pincelada así. Que coño pinta o Consorcio das Mariñas? E disculpádeme que sea así, eh? Que pinta o Consorcio das Mariñas? Que coordinación hai entre concellos do Consorcio das Mariñas? Nada. Nin en cultura, nin en deportes, nin en casco vello, nin en casco novos. Solo que empezamos, que eu fui un dos que firmei a acta no ano 2001, firmamos dicindo que se pagaba tanto na recollida do lixo porque se iba facer compost, e que se iba tal, e que daquela que salía un pouco máis caro e que había que colaborar. Todos sabemos o que se paga ao semestre. Igual Eu tengo moi claro eso, eu tengo clarísimo. Eh? Eu Bueno, tengo no, pero quero dicir eu que non se No, tengo clarísimo, a ver, no la solución, ni mucho menos, pero tengo clarísimo lo que pienso de eso. Non, é que non se coordina nada, nin entre concellos. Por exemplo, pongo unha tontería, hoxe aquí hai unha carreira ciclista e ao mellor resulta que en Bergondo hai unha de outra cousa por dicir algo que non é así, non? Pero é que hai algo que a min non me acaba de entrar. Outra cousa, que pensades vós da actual política municipal hoxe e na de fai, pois, na do ano 87 ao 99 e na de hoxe actual? Dos políticos, dos que están nos concellos, que sacastes antes un tema así por encima, de que nestes corrillos que facemos, os que estudamos, claro, todos pecamos de que nós éramos os mellores, igual, non? Pero non era así. Pero é que a diferencia que hai de como se gobernaba antes, pa min, a como se goberna ahora, é penoso, fomos pa atrás. Pero moito pa atrás, eh? Moito pa atrás. Es ti o protagonista das conversas, non son eu, es ti. Non me quero enrollar, eh. Dalle. Ya, pero lo hacía así en plan, ¿no sabes? Claro. Pero, a ver, Taibo, yo, por partes. Como dijo Jack el Destripador, vamos por partes. Mira, yo creo que los planes generales, creo que todo lo general en general <laughs> es poco conveniente. A ver, en general, vamos a las cosas particulares. Yo creo que hay sitios donde un plan general puede ser muy fácil de poner en marcha y sitios donde puede ser muy complejo. Por ejemplo, Coirós tiene el plan general de 2003. En el momento que se hizo y en la realidad económica, social, cultural de Coirós fue muy bueno, porque pasaba de ser un Coirós rural a un Coirós pero la ruralidad ya no existe. Nosotros tenemos comportamientos urbanos en todos los lados. Entonces se pasó de eso, de una sociedad tradicional a una sociedad moderna, urbana. Entonces el plan permitió, pues, tener muy claro dónde se podía construir, qué tipo de construcción se podía hacer, en una realidad de un ayuntamiento de 1.000 y pico de habitantes, 1.000 y pocos. Hoy tiene 2.000, de facto. De hecho tiene 1.990 y algo, 1.960 y algo. Bueno, estuvo muy bien. Eso permitió la extracción de industrias, tal. Betanzos, por ejemplo, no lo tiene. No lo tiene y yo creo que le convendría tener, plan general, adaptado a la realidad de Betanzos. Que creo que no hay voluntad de hacerlo. Porque es mejor vivir en el caos. Es mejor vivir en el caos. Y mira que yo no soy regulador, pero soy consciente de que si tú quieres hacer, claro, es eso de siempre. Son los procesos democratizadores, me refiero. En las democracias, en la libertad se vive mejor. Pero las cosas son peores, porque las tenemos que compartir más. Me refiero, tú antes, ¿quién tenía un mueble? Un mueble bueno. Uno que tenía pasta. Hoy vas a Ikea, haces tu parte del trabajo. ¿Qué pasa aquí en el casco? Pues oye, que mejor no hacer nada, que se resuelva. Así vamos. Es la no toma de decisiones. El no enfrentarse a decir, yo tengo una posición y la llevo. No, porque me puede costar votos. Entonces hago componendas. Entonces no hago un traje, cojo retales. Y entonces, ¿qué tenemos? Pues un tema que te gustaron, pues un tema kafkiano. Tenemos arte moderno, tenemos algo conceptual, pero no tenemos ninguna realidad matérica. Tenemos eso, ti fai o que queiras. Despois también, a ver, la administración que tenemos, los políticos que tenemos son nuestro reflejo, por eso elegimos nosotros, no los elige don Claudio ni nadie, ¿eh? Los elegimos nosotros. Entonces digo, bueno, a ver, vamos a elegir este que es más laxo. Este me va a permitir, no. Y entonces vivimos en sin definición, claro. Si no sabemos pa dónde queremos correr, no vamos a llegar a una meta. No hay buen viento para un barco sin rumbo. Y esto es lo que yo creo que pasa. Y en cuanto a la política de antes y ahora, pues como todo cambia, ¿no? Me refiero, lo que te decía. Antes viajaba poca gente en avión. Los aviones eran muy buenos. Eran muy buenos en el sentido de que tenían una buena comida, tenían azafatas, ahora viaja mucha gente. Los viajes son peores, porque hay más gente, pero me refiero, eso es así. Somos muchos, tenemos que compartir más, los recursos son escasos. Entonces tenemos que ir adaptándonos a esa situación. Pero lo dicho, para usted, ¿qué es lo importante? ¿Conocer o parecer que conoce? ¿Usted para qué es importante? Que las cosas se hagan o decir, no, es que yo quiero que Betanzos sea precioso. Bien, yo también, pero dígame cómo lo hacemos. Usted tiene voluntad de hacerlo. Yo veo aquí, históricamente, no voy a nombrar a nadie, y hablo de los políticos porque, digamos, son de los que hay que hablar, son los públicos, son los que se exponen, pero yo también, o cualquiera puede ser. No, el casco histórico. ¿Quién vive en el casco histórico? Predique usted con el ejemplo. No, Bien. ¿quién vive en el casco? Vale. Pero escoita, sí. vamos a ver. Pero por facer eu Sí, no, tamén, fai, porque porque yo, senón no, déixote sí, a ti solo, sí, ya esto lo convierto en esto é terrible. Mira, trapo en chino. Sobre estas tres cuestións. Creo que na época na que fala Taibo, efectivamente era unha época diferente. Pero era unha época donde se facía política. E agora os políticos, en xeral, digo, sempre hubo Sí, hombre. excepcións, o que fan é xestión administrativa. Sí, estoy completamente de acuerdo contigo. Entón, cando un deixa nas mans, en vez de facer política, de tomar decisións políticas, que eso é dirixir, eso é dirixir, non simplemente xestionar unha serie de recursos, a ver o que vén de Europa, a ver o que vén de aquí, a ver o que vén de alá e esperar sentado. Creo que o político ten que moverse. E sobre todo, en contra un pouco do teu liberalismo tan particular bueno, que tes, particular eu penso que efectivamente, claro que fai falta planificación a largo plazo. Un ten que ter a idea, do que quere ser. Por exemplo, de Betanzos. Pensar a 15, 20, 50 anos vista, como imaginamos o Concello de Betanzos. Cada un pode ter o seu concepto deso. E poñer en común a ver hacia onde queremos camiñar e buscar puntos en común para non andar cada 4 anos, dependendo de quen goberne, cambiando as cousas. Hai que ter un camiño trazado. E iso é planificar. Despois hai que levalo a cabo técnicamente, ver a fórmula para chegar a eso, a través de profesionales que asesoren, non que dirixan. Quen ten que dirixir son os políticos, que asesoren para facelo da mellor, facelo factible. Mira, yo estoy muy de acuerdo contigo nunha cosa, pero E despois outra cousa. Ahora, por exemplo, hai un problema da vivenda, por exemplo, en todo o estado. Todo o mundo ten que aportar algo. Os concellos teñen que aportar solo. E para aportar solo hai que facer un plan xeral. Hai que destinar terreno para eso, para facer vivenda pública, para contrarrestar os efectos do mercado liberal que dis ti. Claro, usted me en está donde, hablando, entonces, señor, claro, me está hablando Tenreiro sí, de como lo un que yo comunista, predico, que es, sí, vale. no, me está hablando de una cosa que yo que digo, que Claro. es seguridad jurídica. Hay que tener seguridad jurídica, que tú sepas que esta propiedad la puedo destinar a esto y tengo una garantía de que va a ser así. Porque lo que no puede estar es al arbitrio del que venga, sea de mi bandera o de tu bandera o de la que sea. Yo si me tengo una propiedad y quiero hacer una cosa, tengo que tener seguridad que la voy a hacer, si no, no invierto. Si una empresa o cualquier iniciativa viene aquí o a cualquier sitio y dice, hoy sí, mañana no, dice, pues mira, me voy a otro sitio y tal. Entonces, claro, yo en ese sentido, claro. A seguridade xurídica neste país é, por exemplo, alguén que ten unha casa, ao mellor como se facían baixiñas para aforrar, ao mellor pois queres aumentala pois 40 centímetros para que non sea tan afogante, que tampouco é algo que cause un impacto grande, sobre todo non estamos falando de casa, nin a casa gótica, nin casa tal. Ao mellor esa persona non lle permiten pois eso, levantala 40 centímetros, facerlle unhas ventanas máis grandes. Si, non estou falando de casazas que poida ser evidente que non poidas cambiar nada, porque destrozas, pero aí ao lado. Resulta que un constructor pódeche poñer un edificio de 4 ou 5 pisos e con unha, e con altura ilegal. Bueno, de eso houbo probas en Eso é o que sí, vemos, hombre, pero mira, eso é o que vemos claro, continuamente. Entón esa legalidade claro, a que claro, a quen está favorecendo ese liberalismo é o grande, o que ten cartos, en cambio esa xente, ao mellor solamente ten esa casa, que ao mellor ten a xente medrou nos últimos 50 anos por varios Bueno, es que yo creo, claro. Y retomando con lo que preguntaba, y sabe la respuesta, lo pregunta es una cuestión retórica, ahí Taibo, ¿no? Y estoy completamente de acuerdo contigo una cosa, ¿no? Eso me preocupa. Sí, a mí también. Y lo quiero matizar mucho, lo quiero matizar mucho. Lo importante y lo mismo del mundo son las ideas, no las gestiones. Es que se pueden gestionar auténticas cafradas. Me refiero, yo creo que Hitler fue un buen gestor. O Stalin fueron buenos gestores. En ese sentido, políticos tuvieron... Pero es la idea. La buena idea, la idea que digo, coño, es consciente de dónde está, y dice, yo quiero conseguir algo bueno. ¿Mm? Y, por supuesto, ese patrimonio de la idea buena ni la tengo yo, ni la tiene la gente que piensa como yo, ni tampoco la tiene aquí mi compañero. La tendremos después de pensar, de reflexionar y poner en común muchas cosas. Porque yo veo el mundo de una manera absolutamente subjetiva. Y entonces me refiero, si queremos convivir, tenemos que ceder. Es que si no, que no llegar a consensos. Porque si, claro, empiezas a llegar a consenso, al final te vale todo también. Sino desde posiciones muy sólidas, ideas muy claras, decir, bueno, yo si quiero que Betanzos llegue ahí, pues tendré que pasar por ahí. Si tú ves, como yo veo, como tú ves, que resulta que tenemos unas normas y yo hago una cosa porque quiero o porque me obliga, y el otro hace lo que da la gana, digo yo, entonces yo tengo que hacer lo que me da la gana, porque a este señor está sacando una ventaja a consta y con consentimiento. Entonces, ¿de qué vale esa norma? ¿De qué vale una ley que no se cumple? No la hagas. Claro, es que si aquí resulta que tenemos normas de protección del casco y el casco cada vez se deteriora más y se desvirtúa más porque, por ejemplo, hace mucho tiempo, no, hicieron una casa nueva, o restauraron, y tú ves el casco y ves una foto hace 30 o 40 años y ya, por ejemplo, los tejados ya no son iguales, ya no tienen la misma inclinación, ya se inventaron el bajo cubierta, ya se pasó de los 22,5 grados más o menos, o así, que tiene un tejado tradicional, a casi el 45%, 45%. Eso ya, pues de cerca la casa, pues tiene galería. Joder, y la ves de fuera y dices, eso hace pésimo. Entonces me refiero que, claro, si aquí somos justos para lo que nos conviene, pues entonces no. Bueno, es vamos complicado. Un día falamos máis largo. Un día falamos máis largo. Porque hoxe hai que ir acabando. Hai que ir acabando. Entonces, déixate xa de tanto gobernar. Sí. Hai que Que fale de arte, que A ver, fale de obra. Oiches, Antón, si eso está así, é porque, por non falar pa atrás, é que os actuales políticos, os que están, os que teñen que implantar unha política e falala, e consensuala e facela, non o queren facer. Por qué? Porque están mangoneados, e perdonadme que sea tan directo. Iso me custou moitas cousas, pero eu son Fernando Taibo e teño que dicirlo así. Que lle vamos a facer? Bueno, pois resulta que están mangoneados por alguén por detrás. Bueno, porque un plan xeral pode perjudicar, por exemplo, a esta señora ou a min ou ao outro, pero sei que hai un plan xeral. E xa está, que é, se Oleiros crece por eso. Será unha das cousas boas que ten. E non será porque está, fixo seis ou sete plans xerales, por dicir algo. E non será tamén porque está Zara, e non será porque está La Coruña que tiene 200.000 habitantes, claro. E se Oleiros estuviera en Mondoñedo, crecería. Oleiros Pois non o sei, pero, plan es bueno, pero estamos, pero, sí, estamos falando dunha realidad. Tranquilo, tranquilo. Estamos falando, mira, no, non hai un concello que teña un plan xeral aprobado. Vamos a ver, o plan xeral, bueno, nin Oleiros é perfecto tampouco, porque tampouco, o plan xeral de Oleiros o que si rompeu, o que si rachou foi o tecido social. Xo sei como é, exactamente. Eso non é un plan perfecto. Ahora que sí hai planificación, pero sí que é verdad, téñeno. E sí que é verdad que está nunha situación privilexiada por proximidade á vila, por tal. Pero hai outros concellos que están tamén en situacións privilexiadas e non o fan. E non o fixeron igual. Eso é así. Entonces, nin todo é tan malo, nin todo é tan tal. Pero sí que Claro, e aí tamén ten a Zara o Zara ao lado. Claro, pero ten un polígono grande. Pero es que dentro de 50 años probablemente pero ao mellor é máis importante que Coruña. Pero ao mellor un concello cunha situación privilexiada punto de vista histórico, xeográfico e tal, é Betanzos. E, sin embargo, é o único concello da área metropolitana que non creceu, que sigue estancado desde hai moitísimos anos. Ao mellor ten que ver un plan, non haber plan xeral, ao mellor ten que ver. Bueno, ao mellor ten que ver que non hai planificación, por exemplo, de terreo industrial. Estamos dependendo de aí de Piadela. Ao mellor non hai planificación para protexer esa riqueza que temos de estar rodeados por los ríos. Ao mellor non hai planificación de vivenda pública. Ao mellor non hai planificación. Pero os de Betanzos non E cando non hai, non se avanza. Pero os de Betanzos non poden echar a culpa a los de Oleiros ni los de Carral, eh? No. La culpa es nuestra. Claro, claro, porque nosotros cada concello ten elegimos o seu en la democracia, nosotros elegimos a nuestros políticos. O sea, los políticos, pues en este momento, dices, pues yo estoy disconforme con esto, con esto. A ver, yo soy parte del problema y de la solución. Tú eres parte del problema y de la solución. A los políticos no nos los puso nadie, no los puso el gobernador civil, los pusimos nosotros. Me refiero, ¿tenemos voluntad de solucionarlo? A mí me parece que no. Bueno, eso deixámoslo aí aberto. Ah, deixámoslo, sí. Que pero me refiero, para entenderse hai que tener voluntad de entenderse. Son dentro de 14 ou 15 meses. Eso. Mira, que che iba a dicir? A ver, que volvendo ao teu lado logo, claro, sí, artístico, tes previsto, que máis tes previsto aparte das que tes agora de cero? Sí, mira, tengo previsto... Porque algo mellor tes pensado, ou algo tes acordado. Sí, tengo aí un defecto moi grande yo que es el de pensar. Y yo creo que hai que actuar máis, me refiero, la vida es acción, no es reflexión, es acción, me refiero. Nosotros tenemos un cerebro muy antiguo, entonces está pensado, nuestro cerebro evolucionó para defenderse, para cazar mamús, para defenderse, no para pensar en lo que va a pasar dentro de la semana que viene, sino en el momento, ¿no? En un cuarto de hora más podemos prever que tomaremos algo después, pero no, ya mañana podemos lo que hacemos, pero ya seguramente que ya empezamos a fallar mucho, y cuanto más largo sea ese periodo, ese plazo, más vamos a fallar. Entonces, ¿qué tengo pensado? Fundamentalmente, a mí lo que me gustaría hacer era la ballena de Troya. La ballena de Troya. Porque creo que es la ballena de Troya. Como caballo de Troya. Es una metáfora de lo que quiero hacer, o de mi reivindicación, ¿no? Que es una ballena muy grande de madera y metales, de cachos de barco, de tal, y que la vaya construyendo no yo, sino la gente, más o menos, aficionados, ¿no? Me refiero, oye, vamos, no sé si visteis un único testigo que hacen allí los seis el pajar allí en tal. Bueno, pues nos juntamos, hacemos el pajar más o menos en un periodo de tiempo y lo ponemos. Se puede ser, si la autoridad lo consiente y lo permite y los técnicos dictaminan que estamos en la verdad y en lo correcto, en una playa o cerca de una playa o cerca de la costa. Entonces, lo hacemos con materiales recuperados que la gente va trayendo. Una empresa da un cacho, otro tal, uno hace una cosa que sabe soldar, otro sabe clavar una punta, y dentro hacemos otros niños y gente, niños acompañados de mayores, siempre digo, pues recogen cosas que hay en la playa y hacemos como un centro de interpretación de la costa. Y lo hacemos además no como esas cosas que dices, digo, salió del Consorcio de Mariñas, pero puede decir cualquier institución, cualquier cosa, ¿no? Eso es una trampa siempre. Eso lo inventaron los americanos, como el comunismo, como todo. Lo inventaron los americanos. Pero eso se inventó después de la Gran Depresión, ¿no? El New Deal y todo esto, ¿no? Los Apalaches es una zona muy deprimida. Entonces dijeron los americanos, coño, esto es la nuestra. Vamos a hacer agencias y vamos a hacer una cosa, que es, vamos a repartir. Y entonces el presupuesto lo vamos a repartir en cachitos pequeñitos. Así ya la culpa no es nuestra, es del que lo tiene que hacer. La diluimos. Y después otra cosa, que ya es el poder más absoluto, ¿no? Y el poder en el estado puro, que es, usted divida y vencerá. Si yo divido entre un concello y otro, lo que tengo es eso. Cuando tenía mucho y una gran idea, yo la divido y enfrento a la plebe, a los alcaldes, a los concejales, y divido, y la élite del poder dice, ay, qué bien vivo aquí, que tengo a los niños entretenidos, ¿no? Entonces caemos muchas veces en esa trampa, lo que dices tú, si nosotros tenemos dinero europeo, que ya viene con trampa, porque ya viene para hacer lo que dice, oye, tenéis el dinero, yo pago, yo mando, ¿no? Es así, es una regla de oro, ¿no? Pero si después resulta lo empezamos a atomizar, al final pues no hacemos nada, porque repartimos y no hay un proyecto global que pueda. En lo de la basura, que la basura es el gran problema, junto con el agua, me refiero, decía Santoni, el politólogo italiano, las guerras del futuro van a ser por el agua. Y yo ahí lo corregía. Mira qué atrevido soy, que desde luego que es cerebral. Y digo yo, porque claro, yo soy politólogo, sociólogo de formación, ¿no? Y le decía, no, pensaba yo, no, ya son. Las guerras ya son por el agua. ¿No? Pero es que el gran problema que tenemos es la basura. ¿Qué hacemos con la basura si estamos generando fundamentalmente residuos? No, pues esos problemas o hacemos grandes, nos ponemos de acuerdo y reunir y juntamos la voluntad y el esfuerzo, o nos vamos a comer la mierda. A merda tamén é un gran negocio. Es que Sí. te digo una cosa, es que todo es cuestión de escala. Está, Tú si tienes un poco de mierda, si te cae Pero aquí, tienes un problema, pero si tienes mucha mierda, eres el rey de la mierda. Pero por suerte, aínda que seña a pequena escala, temos xente que se aproveita da merda para facer Sí, hombre. propostas artísticas. Pues quería hacer la ballena de Troya. Y oye, una cosa, y si alguien quiere poner en su local o una cosa y tener aquí una ballena y tal, pues yo se la dejo, que la ponga ahí, si por mí encantado. Si lo hago para compartir. Oye, eso a vuestra disposición siempre. Ben, Muchas gracias. Antes de cerrar, facemos sempre un minuto de propaganda, sí. De autobombo do lar, recordatorio de que os luns temos, para que se alguén se quere estudiar, integrar esas conversas en galego para xente que é de aquí e non se atreve a falar galego e é da corte, ou xente que vén de fora e quere tamén facer inmersión no galego e practicar. Temos aquí algunha xente que participa Interesantísimo, desas conversas. Os mércores temos o curso exitoso curso de pandeireta con un grandísimo profesor E este día 24, venres, no Alfonsetti, temos unha película maravillosa que foi candidata aos Oscars en 2016 por Uruguai, que se chama Migas de Pan, e que parte desa película, varias escenas foron rodadas aquí, en Betanzos, no casco histórico e tamén na Coruña, e contaremos coa presenza da súa directora Manane Rodríguez, que despois terá un coloquio co público. Unha película moi acaída estes tempos, inda que é de hai 10 anos, porque fala do que foi a represión militar contra as mulleres en Uruguai. Así que nada, simplemente como recordatorio para a xente que queira pegarlle un visionado a este vídeo, agradecerlle a Pin que estivera aquí contando mentiras. Sí. Es verdad. Es mi versión, la versión de uno siempre... Bueno, desexarlle que siga tendo tan boa acollida todas as súas creacións artísticas e non tanto a súa ideoloxía, claro. Pero bueno, eso el xa o sabe, eso el xa o sabe, así que espero que sea así. Aínda oye, muchísimas gracias, gracias a todos. Gracias a todos. É que é un gran artista, y te digo una cosa, yo alabo la labor del Lar de Unta porque hablamos del casco histórico y es envidio esta iniciativa, en el buen sentido, me refiero, si todos tuviésemos estado de conciencia, pues cada uno en su estilo, lo cierto es que el Lar de Unta concita el pensamiento, pensar, concita que la gente venga aquí, pues oye, si hubiera 10 lares de Unta o 10 cosas parecidas, habría 10 locales y 10 espacios que se llenarían de gente que tiene ganas de que el casco. Entonces, a mí me parece estupendo. Bueno, me parece estupendo y que parezca muy estupendo lo de menos. Despois xa che pagamos o que acordamos. Es que es lo que ya eso queda. Bueno, moitas gracias. Hasta outro. Chao. No, yo lo quiero. Yo vamos a inmortalizar. Yo lo quiero, pero bueno. Pero bueno. Pero bueno, a ver, oye, a ver, es que si no, que aburrido sería todo. Ay, claro que sí. Bueno, muchas gracias, Tenreiro, muchas gracias a todos. Moi ben. A outra. Espero que non me pase. Bueno, despois deste tema Si la mierda, como me pasa? A mí co que máis me interesa é o arte, e falas aí un de político. Verdad, qué coñazo, qué coñazo.